O ensino está en loita! PP, escoita! Hoxe estamos aquí, como vedes, con unhas letras en grande que poñen suspenso, que é o suspenso que lle damos á Consellería, que lle damos ao conselleiro e ao seu equipo, porque suspende en moitas cousas. Suspende en negociar. Foi un curso donde se acadou algunha pequena melloría, pero que foi froito de movilizacións. Suspende tamén na falta de recuperación de dereitos. Seguimos, despois de moitos anos, con dereitos que nos foron roubados, que nos foron arrebatados e que non conseguimos recuperar. E, sobre todo, tamén suspende no non recoñecemento á labor docente. Hoxe tamén vos presentamos o resultado de un inquérito que fixemos agora a finais de curso, donde responderon máis de 2.000 docentes, máis do 93% do profesorado considera totalmente insuficientes os acordos que se asinaron no 23 e os que se asinaron agora. Particularmente non están de acordo ou totalmente en desacordo cas medidas que se tiveron en conta para a reducción do horario. O 88% considera que é insuficiente. O 92% considera tamén que a aplicación das ratios está sendo totalmente lenta. O 95% do profesorado considera que non hai medidas suficientes para atender a diversidade. O 96% que non se tomou aínda ningunha medida para eliminar ou para reducir a burocracia que nos está abafando nos centros. E, sobre todo, o 96% do profesorado está en desacordo en como se levaron a cabo neste curso todas as medidas que se tomaron a cabo. En resumo, o profesorado non está contento coa forma de actuar da Consellería neste curso académico, donde é un curso que tivo 6 xornadas de folga, os martes en loita, peches, concentracións nacionais e concentracións en máis de 20 comarcas, centros mobilizados aínda ata finais de curso, como vimos na Mariña, como vimos na zona de Vigo. Un curso que dende os anos 80 non é tan conflictivo e é o curso donde a Consellería máis desprezo mostrou polo profesorado.